Buenos días, son Alejandro Rodríguez, candidato unha vez máis polo Partido Popular. É a terceira vez que ganamos entre todos, e eu representando a candidatura, as eleccións municipales. Sacamos maioría absoluta con 6 concelleiros e temos un total de 1.117 votos. ¿Cómo vivió la jornada electoral del 22 de mayo de 2011? Bueno, a jornada electoral vívese como todas, os que estamos acostumbrados e xa van unhas cuantas. Entonces, pois eu revisei os colexios electorales todos. Tuvemos a mañá unha noticia trágica, que non vou a comentar agora, por parte de unha familia miña. E, bueno, pois, despois de estar todo en orden, pois eu fui votar sobre as 17 horas aproximadamente no colegio de aquí, de Santa María de Olla, no colegio Manuel Mestre García, que é onde me corresponde votar. O resto da xornada, pois, votei na sede. ¿Qué fue lo primero que hizo tras conocer los resultados con el 100% de los votos escrutados? Bien, encontrábamos na sede, tanto eu como varios candidatos do partido. O primeiro que fixen, unha vez tiñamos o escrutinado o 100% dos votos, pois foi felicitar a todos que me acompañaron, pois, na candidatura. ¿Cómo y dónde vivió la celebración de los resultados de estos comicios electorales? Ben, pois vimosla, lógicamente, pois, na sede que temos no barrio da Riña, Santa María de Olla, e despois, como viñeron unha multitud de veciños, pois marchamos a celebrarlo ao hostal, ao restaurante Rosa Brava de Vilesos. ¿Qué valoración hace de los resultados conseguidos en las elecciones municipales de 2011? Bien, evolucionamos favorablemente. Debo dicir que os ciudadanos, unha vez máis, confiaron en min e no meu equipo. Sí que teño que destacar algo, que foi habendo dúas candidaturas que fixeron unha campaña pois bastante agresiva, pois os ciudadanos mostráronse tranquilos con nós, confiaron en nós, e de aí pois temos que aproveitar ademais para agradecerlle ese apoio maioritario que nos deron para poder seguir representándoos no Concello. ¿Cómo afrontará la nueva etapa de gobierno a cargo de su concello? Pois con ilusión, como sempre, con constancia, como íamos facendo hasta ahora. Aunque unhas eleccións o alcalde non parou de traballar nin os concelleiros, seguimos traballando exactamente igual. Temos unha serie de obras que se foron dicindo no programa electoral que se está levando a cabo nestes momentos, temos que rematar outros que están tamén rematando nestes momentos, e temos que comenzar pois unhas que son uns compromisos que adquirimos na campaña, que xa partían tamén moitos deles de anos atrás. Esperemos contar coa financiación debida tanto da Xunta como da Diputación para poder levarlos a cabo e seguir cumplindo con nosos veciños. Bien, aos ciudadanos, con unha frase, creo que terminamos. Estamos enteramente agradecidos de que nos deran ese apoio maioritario, e de aí é onde vamos a comenzar a loitar por eles. Unha das cousas máis importantes que vamos a levar nesta legislatura pois é o saneamento das parroquias de Loureza e Burgueira. E, bueno, pois hai certas obras puntuales en cada parroquia que queremos comenzar cuanto antes. E, bueno, pois esta semana xa encarguei varios proxectos para presentalos tanto na Xunta como na Diputación, e tan pronto tiñamos a mínima oportunidade, pois ter que leválas a cabo. Hai unha cousa que quero destacar que, bueno, pois desgraciadamente, pois os cartos nas administracións pois cada vez son menos. Entonces hai que loitar moito para conseguilos. Posiblemente, pois algunhas das obras pois tarden un pouco. Por exemplo, pois unha das miñas ilusións sería facer un museo aquí nesta parroquia de Santa María de Olla. Como dixen na campaña, pois temos todos os elementos, tanto didácticos como
elementos físicos e ao mesmo tempo pois, escritos que queremos dar a coñecer tanto á veciñanza como a todos que nos visiten. Vamos a intentar poñer as primeiras pedras ou a primeira base para facer este. Sei que é unha obra que é un pouco complicada, pero bueno, polo menos empezala e, se continuamos a financiación, pois ir trindando, non? É algo que quería facer nestes 4 próximos anos.